Correr polo rato de noite pronto será unha realidade para os seus usuarios. O paseo contará por fin co tan demandado alumeado. Pois pues unha buena noticia, porque non no es que lo use yo, lo usa moita gente. Como zona de, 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 para hacer deporte, ¿no? de esparcimiento e bueno, para hacer uso de su tiempo libre, é unha moi buena noticia, creo. Vamos, que lo estamos esperando como agua de maio. Ya non nos lo creemos hasta que lo veamos puesto. Parece que o poderán ver moi pronto. Os iniciamos a contratación destas obras, que prevemos iniciar a principios do ano 2017. E un plazo de execución tamén de un ano Deputación e Concello presentaron neste entorno o proxecto que verá a luz tras superar oito trámites administrativos O máis retrasado Precisamente foi a licencia de confederación hidrográfica do Sil, a que máis se demorou Pois chegou nas pasadas semanas cada dos todos os permisos, os traballos consistirán na instalación de 283 luminarias de eficiencia energética nuns 4 km do paseo e uns tres máis na estrada que pasa por riba, o que garantirá unha maior seguridade na zona. Poucas cidades poden presumir do que non si podemos presumir de ter un cinturón que casi rodea a periferia urbana da, da cidade e cada cada vez é máis utilizado por os casi 100.000 habitantes que temos. A medida é unha nova aposta de ambas institucións por potenciar o cinto verde da cidade. Claro, porque só teníamos la muralla, o callejear o muralla, porque non había nada iluminado. Valorizar esta zona na que, ademais de correr os lucenses, realizan actividades de tempo libre, pasean e desfrutan da natureza que ofrece o percorrido. Vengo con mi mujer, venimos a pasear casi todos los días por razones de salud e por hacer algo de ejercicio. Agora tamén poderán facelo a calquera hora do día. Bueno, en el invierno, sobre todo en esta época, que anochece pronto e que hai gente que non pode hacer deporte por la mañana, yo hoy tengo la suerte de poder hacerlo a esta hora, pero bueno, non todo o mundo pode. As actuacións están valoradas en preto de 1,4 millóns de euros que asume íntegramente a Deputación. Logo, o Concello farase cargo do seu mantenemento e consumo da enerxía.